ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O catador de pole. Willy, desculpa, Maia, pero non quero que me atope a señorita Cassandra. Temos que ventilar a colmea a todos os alumnos da clase. De acordo, rapaces. Asegurádevos de batelas as todos xuntos. Con esta calor, prefiro botar unha soneca. Isto está máis fresco. Axuda! Axuda! Velo, dixenche que esta lesma estaba apegada ao chan. Non pode facer nada para evitalo. Por favor! Axuda! Ti, Doz, onde está a miña auga? Teño sede. Oi, veña, Doz, temos que marchar. Axuda! Ai! Esquivo, estás ben? Oh, Maia, sí, estou ben, só que non podo avanzar máis. Non me extraña. Con ese tamaño, pesa demasiado. Ai, onta a noite non atopei auga suficiente e con esta calor non podo facer máis baba. Mais baba. Sí, necesito baba para moverme. Sen baba estou atrapado e ao sol podo quedar seco. Non te preocupes, imos te axudar a poñerte á sombra. Non és como a nós, és moi brando. Que gracioso. É que non son un insecto, son un molusco. Sen axuda non podedes moverme, peso demasiado. Ai, apartade. Ai, son bastante forte, pero esquivo e, en fin. A verdade, tío Kurt, pesa 1000 bolas de esterco, polo menos. Ai, sinto moito, peso demasiado. Se non comese tanto, encantan os cogomelos. Ai, podo comer toneladas. Cada vez que vexo un, teño que probalo. Iso non importa, Esquivo, as lesmas gustalles comer. En fin, eu vou seguir coa miña cesta. Quizais sexa máis fácil movelo se Esquivo perde un pouco de peso. Willy, se queda aquí acabará seco. Tranquilo, hásenos a correr algo. Ai, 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 ai. E funme da colmea para facer isto. Ai. Ai, desculpa, Willy. Podes me dar aire no pescozo tamén, por favor. Ai, e no lombo, sí, no lombo e no rabo tamén. Ai, aquí hai moito que abanar. Intenta resistir cando vexas un cogomelo. Ai, estou che dando moito traballo, non é? Ei, non menciones esa palabra. Xa está todo bastante mal. Ai! Ai! Ui. Willy, ten cuidado. Toma, basta sentir mellor con isto. Grazas, Maia. Pero o mellor sería que puidese chegar a unha sombra. Pero claro, sen baba, pois... Se che traemos algo para beber, podes facer máis baba.
Ai, máis a modo, Maia. Vai moita calor. Ai, Esquivo podía quedar sen baba máis preto da charca. Non imos poder levarlle a auga dabondo. Pesa demasiado. Tes razón, se chegase unha treboada. Quizais atopemos auga ali. Dice 2. Ai! Atoparon auga. Veña, Willy, témolos que seguir sen que nos vexan, sen achegarnos moito. Creo que deberíamos quedar máis atrás aínda. Creo que nos están seguindo. Só é un escornabois. Ademais, quen vai estar tolo dabondo para seguirte? Desculpa, estamos buscando auga. Non verías algunha, verdade? Con esta calor andan todos buscando auga. E agora, veña, liscade. Pois non é un escarabello moi amigable. Onde van as avespas? Vamos, Willy, temos que dar con elas. Willy. Ai, non, non. Auga! Genial! Podemos lle dar de beber a Esquivo. Ese veñen, dice 2. Willy, veña, bule, enche isto. Vaya, vaya, vaya. Mira para eses ladróns de auga, 2. Normalmente somos nós quen roubamos. Pero esta auga é para todos. Non, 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 non. Esa auga é de Ferrete, o noso xefe. Se queredes auga, tedesnos que traer mel. Oh, sí! Moito, moito mel. Pero iso é roubar. Está ben, aceptamos. Maia! Veña, Willy, son máis fortes. Imoslle dar o que queren. Ai, demasiado fácil. Di, 2, aquí temos o vosso mel, pero pesa demasiado. Abelliñas débiles. Sí, pesa demasiado. Onde estás, abelliña? Estou aquí. Ides ver cando vos colla. Rápido, auga para Esquivo. Ai, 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 sácame isto, babiolo. Ai, Intenta moverte agora. Necesito máis auga. Vamos. Os avespas liberáronse. Pois rápido. xa te teño, miña abelliña. Hola! Tomade! Tomade isto!
Segues apegado ao chan, lesma. Antes de tratar con vos, apetéceme dar uns saltos. Deixa a Maia en paz, ou senón... Ai, Oh, podo mover-me. Oh, ai, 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 ai. ben! Conseguímolo, conseguímolo! Moi ben, Esquivo! Escorrentáchelos co teu tamaño e a túa forza! Fun eu. Daquela non son unha cousa grande e pegañosa. Poida que sexas grande e brando, pero és moi forte! Onde está a miña auga? Non a trouxestes? Quero auga! E vas ter auga, xefe! Ai, todos a cuberto! Ah, magnifique! Acabouse o tempo. Unha lesma está encantada cando hai treboada, pero unha avispa non pode estar fora cando chove. Non vos movades, uns parvos como a vos non deberían preocuparse por unhas pingas de chuvia.